A Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego da Vivenda e Solo, destinará un máximo de 3,2 millóns de euros á concesión de subvencións para o remate de fachadas e cobertas, rehabilitación e reconstrucción de edificios e vivendas no ámbito rural, histórico e dos camiños de Santiago. Tal e como establece o decreto que rexas as axudas serán subvencionadas a aquelas actuacións cuxas obras estean xa realizadas e conten coa resolución de cualificación definitiva. O prazo é dun mes a partir de hoxe, 4 de xuño. O importe total das subvencións divídese en 1,8 millóns de euros para actuacións no medio rural e 1,4 millóns de euros para actuacións en conxuntos históricos en os camiños de Santiago. O importe total das axudas será do 50% do orzamento que figure na resolución de cualificacións definitiva, sen que en ningún caso esta subvención poida superar a cantidade máxima de 6.600 euros no caso das modalidades de remate de fachada e rehabilitación e a cantidade máxima de 8.600 euros na modalidade de reconstrucción de edificios e vivendas. As solicitudes deberán presentarse preferiblemente por vía electrónica a través do formulario normalizado disponible na sede electrónica da Xunta de Galicia, ou ben poderánse presentar en soporte papel. Lembren que poderán presentar as súas solicitudes no prazo dun mes a partir de hoxe cuxa resolución fixase en cinco meses contados dende a data na que a solicitude tiver entrada no rexistro do órgano competente para resolver.